O concerto de Elefantes, o único que a banda ofrecerá en toda Galicia, abrirá a programación cultural do Nadal en Noia. Será este venres no Coliseo Noela e xunto co concerto de Marguán previsto para o día 17 constitúen as grandes apostas musicais para estas festas. O igual que xa fixeran durante o verán, os departamentos de Cultura e Turismo volverán colaborar na posta en marcha de visitas guiadas e andainas para ofrecer un maior abano de actividades lúdicas aos numerosos visitantes que recibe o municipio durante o Nadal. Dúas visitas guiadas tamén en colaboración co veciño do outro lado, que é o veciño de Outes, onde o que quedamos é facer unhas visitas guiadas desde o Freixo, un ano Freixo, ali que tamén un dos días podremos compartir do que estamos os mariscadores, poder velos como marisquean, e acercaros aquí en autobús e vir a facer unha visita ao casco histórico, que está coordinada por Iria Camaño e tamén por Nacho. Outra das apostas da Concellería pasa por recuperar a tradición de felicitar as festas con postais de Nadal, polo que procederán ao reparto de tarxetas entre os escolares coa imaxe da Igrexa de San Martiño. Que fixamos un diseño de unha postal navideña, que para os máis pequenos, seguro que dicirlle o que é unha postal, nin o sabrán, xa que hoxe as novas tecnoloxías nos fan que nos felicitemos todos a través do teléfono e do WhatsApp. Entón, a todos os coles e institutos repartiremos esta postal para que cada neno poida enviar, ou cada rapaz poida enviarlle esta postal a un amigo, a un familiar ou a quen eles consideren de fora. O programa complétase con ata 16 actividades que inclúen sesións de cine e teatro, obradoiros, exposicións e presentacións literarias que se desenvolverán en diversos puntos da vila ata o próximo 4 de xaneiro.